O caso de Lugo e de Coruña, sí, son semellantes. Aí a parte que tira completamente para fora e o fai públicamente un partido político concreto, non? Que é o caso de Podemos, non? Fai no caso de Lugo, o chamamento aí explícito fronte á candidatura de Lugo Novo, e feno tamén en Pontevedra despois de estar na dirección, non? Aí no caso de Podemos, ademais, eu advirto é o que se ve, non? Como un movimento moito máis sistemático, moito máis organizado. Digo porque tamén ese movimento en Pontevedra, ese movimento en Lugo é coherente tamén co chamamento que fixo outro día Podemos en Coruña a pedir desde fora postos de salida na candidatura de Marea Atlántica, non? Un espacio que funcionou moi ben, que para nós é exemplar durante estes anos e que, por tanto, bueno, pues, eu xa o dixen moi claramente, non? Fixo un chamamento a non desestabilizar espacios que para nós son fundamentais.